Nelson Mandela naceu o 18 de xullo de 1918 en Sudáfrica e medrou de forma sinxela na súa tribo. Estudiou nun internado, con 7 anos foi o primeiro neno da súa tribo en asistir á escola e na universidade fixo Dereito. Con 23 anos atopou traballo dun estudio xurídico en Johannesburgo, a cidade máis grande de Sudáfrica. Pouco despois uniuse a unha organización chamada CNA, é dicir, Congreso Nacional Africano, que organizaba campañas pacíficas contra a discriminación e a excesiva explotación que sufrían os nenos sudafricanos. En 1943, con 25 anos, fundou a Liga Xuvenil e organizou mobilizacións de protesta contra o sistema de segregación racial chamado apartheid. O goberno branco reprimía os manifestantes, polo que en 1961 Mandela fundou outra organización chamada Lanza da Nación, coa que pasou a loita armada. Con 46 anos foi levado á prisión da Illa Robben, fronte á cidade do Cabo. Alí pasaría 27 anos da súa vida. Os seus seguidores continuaron loitando e moitos gobernos do mundo comenzaron a exixir a liberdade de Mandela e a eliminación da segregación racial. A súa muller Winnie propagou as ideas de Mandela e foi líder en moitas mobilizacións que buscaban a súa liberdade. Con 71 anos foi liberado coa chegada á presidencia de Frederick de Klerk e xuntos negociaron a eliminación do apartheid, que un ano despois foi derogado oficialmente. Os dous foron premiados co Nobel da Paz en 1993. En 1994, Mandela foi nomeado presidente de Sudáfrica, convertíndose no primeiro presidente negro da historia de Sudáfrica, e gobernou ata 1999, ata que se retirou da vida política. Destacou por instaurar un modelo político democrático en Sudáfrica. Mandela empregou o deporte como camiño para unificar a poboación xove, cando na época de apartheid non se promocionaba o fútbol entre a poboación negra, que incluso nalgúns lugares tiñan prohibido asistir aos partidos. En decembro de 2013 morreu con 95 anos en Johannesburgo a causa dunha grave infección pulmonar. A educación é a arma máis poderosa que podes usar para cambiar o mundo.